Sería tan estupendo que cantarades con nós. E se alguén lle apetece bailar tamén, Apoiado, señora. Este tema é dun grupo que se chama Iriños do Parque de Castrelos, que son desta zona. Teñen unhas cancións. Teño unhas cunchas aquí para tocar. Pero eso é para comer. Bueno, as comín outro día. Cominas, laveinas moi ben lavadillas, agora podo tocar. Mira, sei tocar. Que queres, rimo binario ou ternario? Que che parece? Deixasme tocar contigo? Home, por suposto. Bueno, pues vale. Pero este quen é? unha corda vermella é a nota do. E a azul, que bueno, igual vos dende aí parece negra, pero é azul, esta é a nota fa. Entón eu así, pois podo ter mellores referencias, porque que senón con tantas cordas é fácil perderse. E vos vou contar outra cousa das arpas. Esta arpa de aquí, vos vou decir agora unha palabra super rara, é un instrumento diatónico. É moi fácil de entender. Vos sabedes como un piano? Sí! O piano ten teclas blancas e teclas negras, verdad? Bueno, pois as cordas da arpa realmente se relacionarían só coas cordas, coas teclas blancas do piano.
son de teclas blancas. Entón, cada vez que quero tocar unha tecla das negras do piano, o que teño que facer é mover estas chaves de aquí. Vedes? Porque eu se toca así. E a súa chave? E cambia a nota, cambia un poquinho. É un instrumento un poquinho complicado de tocar, porque hai que tocarlo con dúas mans, é un pouco complicado, pero é un instrumento moi bonito para acompañar e para tocar. Bueno, tedes algunha pregunta sobre o instrumento ou queres a escoitar? Dime. Se puede, es que es barato, es que si mueves una, se cambia de nota. Sí, entendíchelo moi ben. Efectivamente, se movo a chave, cambia de nota. E podo tocar os sonidos que serían das teclas negras do piano. Eso é unha cousa que non sabe todo o mundo, E cando chegues a casa, hoxe dis, mamá, ahora para que veño agora era un instrumento diatónico. Pois, queredes escoitalo, verdad? Qué bonito suena el arpa. Wow.